O noso proxecto máis grande foi ir a Portugal. Bravo! A canción que nos gravaron chamase Xoves 27. Sí. Bueno, chamase así porque un día, que era un xoves, era un 27 de non sei que mes, pois... Maio, pois... Está todo aquí. Dixemos, imos facer unha canción. Era ese día, entón empezamos por aí. Bueno. A ver, temos varias cancións, unha chamase Dor, outra Balas. A Dor. A que íbamos gravar hoxe é fora daqui. Ese é o nombre. Vai sobre un odio hacia unha persoa que antes foi importante. O resto O sea, das cancións sí. son máis oscuras, esta non. Por ti. Porque están escritas por ela. De momento temos dos cancións. Dúas cancións do revés, non é san, que unha fala sobre sobre Unha fala sobre relacións tóxicas e a segunda sobre o apego ansioso. non sei, eu penso que é como máis fácil falar sobre aquilo que ti viviches, coñeces ou estás vivindo nese momento. Non sei, no momento, sobre todo no momento no que estábamos compoñendo a letra do revés, pois non estaba eu nos mellores términos cunha amiga miña, o sea, sentía que ás veces viña, era xenial, facíame sentir xenial, era a mellor amiga do mundo, e outras veces viña simplemente, pois, non se deixaba de lado, tratábame mal. Pois un día aburríame, empecé a escribir e pois acabei escribindo parte da letra. Hoxe imos a tocar unha canción que se chama Sigo aquí, debido a que fala de temas como saber aguantar, non deixarte caer debido a distintos temas que te poden afectar. Fala de cando ti estás mal e tes temas que te están a perturbar e non te deixan estar ben, como superalos, como seguir adiante, dicirlle que non, darlle volta a cara, pasar. A canción que imos tocar hoxe chamase Na noite oscura. É unha canción original nosa. Como fixemos esta canción? Esta canción pensamos nunha persoa que tivera unha ruptura emocional moi forte. Non puidera aguantar ata que perdera a memoria. É unha canción moi loca así, porque nós queríamos facer algo diferente, algo raro, porque ese é o noso propósito, non queremos ser como as demais persoas. Somos Vermes, a canción que vamos tocar hoxe é Sempre, como era? Sempre vou correndo. Sempre vou correndo. Que a sociedade de hoxendía temos a cultura de ir sempre dunha cousa para outra, sen tempo para respirar e reivindicar ese tempo que falta, de que tomar as cousas con un pouco máis de calma.